temos que falar en clave social aquí na terraza de Radio Culleredo e hoxe falamos dos actos do Día das Mulleres o pasado domingo a nivel mundial e aquí na comarca, pois xa ven vostedes que se celebrou pois esta efemérides con moitísimas actividades. En Culleredo acostumamos xa a facelo, adoitamos facelo durante todo o mes, como debe ser. Hoxe falaremos con unha persoa que é a que se encarga de coordinar todas as actividades comunitarias do área de benestar social de Culleredo, experta en igualdade como é a nosa compañeira Susana López Bogó, a quen vostedes coñecen de sobra porque ten colaborado moito aquí en Radio Culleredo. Que tal, Susana? Moi bons días. Hola, bons días. Bueno, de novo Culleredo, eso que non o celebra só un día, o 8M, o celebra todo o mes das mulleres. Sí, celebrámoslo todo o mes, celebrámoslo, e en realidad, máis que unha celebración, é unha reivindicación, é un recordatorio non só no mes de marzo, senón ao longo de todo o ano de que os dereitos, a igualdade, hai que seguir loitándoos cada día. O que ocorre que é certo que dis que centramos algúns eventos un pouco máis conmemorativos, por así decirlo, pois durante o mes de marzo. Bueno, este ano, dicíamos, comezou moi xa despois do 8M, do domingo. Onte había un acto no que estaba a directora do CIN, do Centro de Información á Muller, Fátima Uzal, no Centro Residencial Docente, pero digo que durante o mes vai haber moitísimas cousas, sobre todo, onde estaría a clave en seguir a tocar a fibra sensible e facernos reflexionar, porque para ben ou para mal, máis ben para mal, a mí me parece que seguimos tendo que pensar un pouquiño máis en igualdade, que como que perdemos un pouco o norte, non? Ou estou errado? Pois mira, non, lamentablemente, teño que darche razón. Mira, onte efectivamente comenzaron os actos, porque, bueno, hai, digamos, actividades que por unha parte unhas son como abertas ao público, para toda a poboación en xeral, e outras que van como dirixidas a un público específico, ben porque non lo demandan dende certos colectivos, ou porque pois é necesario dirixirse, pois, a poboación infantil ou a poboación juvenil, porque hai que seguir sensibilizando. E en relación a isto que dis do retroceso, de feito, pues, o lema recollido por este Concello é fronte ao retroceso, dereitos, igualdade e empoderamento. Este lema non é así pues, porque quedaba bonita a frase, senón que observamos directamente este retroceso no pensamento, que non é porque as familias e as docentes e as persoas que traballamos a prol da igualdade de oportunidades, da igualdade de dereitos, bueno, pues estemos dicindo cousas contradictorias. É porque hai certos sectores interesados pues, en ir mermando estes dereitos e que entran pois moi sutilmente a través das redes sociais, a través de medios aos que acceden pois a xente moi noviña, engañados dende a ignorancia, e isto é así, porque observamos expresións, conversas de rapaces e rapazas que aínda non leron suficientes libros de historia, que aínda non teñen unha información contrastada dende a veracidade, que din, pues, de verdade, que auténticas cousas sin sentido. Onte, precisamente, comenzamos unha charla sobre a igualdade e desigualdade, nos dirixemos, era xente nova, dende entre 18 e 25 anos, fomos ao Centro Residencial Docente da Laboral, pero, bueno, foi un exemplo que podería ser outros grupos. Fomos, acompañada Fátima Uzala, da psicóloga e directora do CIN, e máis eu, podemos ver que fixemos esta reflexión, que as cousas que decían os rapaces novos eran prácticamente as mesmas que nos contaban hai 20 anos, cando Fátima e eu tamén íbamos a dar outras charlas tamén aos centros de ensino, tamén a laboral hai 20 anos, falando do mismo, de cando é o día do home, cando é o día do home, se un home ten máis forza que a muller, é dicir,
Ainda estamos con con esos argumentos que son pobres, moi básicos, non? Sin entender o que é o feminismo, con isto de que parece que o feminismo é o contrario do machismo. É dicir, hai que seguir explicando que o feminismo é unha loita pola igualdade de oportunidades, pola igualdade de dereitos, que o feminismo nos ven ben e nos beneficia tanto ás mulleres como aos homes, e que igualdade temos que buscar, que unha sociedade moderna e progresista, pois ben dada por persoas abertas e que traballan na igualdade de dereitos e na igualdade de oportunidades, independentemente da capacidade que teña o home e a muller, que son os cerebros os que nos marcan as capacidades, son os contextos onde vivimos os que nos marcan as oportunidades, non é o xénero ser home ou ser muller, que temos que ter igualdade a poder acceder aos mesmos postos de traballo en función dos nosos intereses e das nosas habilidades, destrezas ou gustos, non en función de se eres home ou muller, non? Que queremos practicar deportes porque nos gusten, non ver que nos limita ser home ou muller, que queremos viaxar, traballar, ter familias, coidar, acceder, ganar o mesmo, en función pois, do posto que estemos desenvolvendo, non? Que non en función dun xénero. Entón, en todos os ámbitos da vida aínda hai desigualdade, pero o caso que aínda non se ve, aínda sigue pois sin verse. E conto todo isto así de corrido, porque onte precisamente facemos esta reflexión. Pensamos que estábamos moito máis avanzadas e avanzados, e bueno, seguimos un pouco aí, e ao revés, vemos esa evolución, porque claro, se empezamos a negar que eso non existe e a normalizar que a igualdade existe xa está, pois, entón, pois claro, nos vemos que bueno, pois que quedan cousas sin acabar de educar, que non se poñen medios suficientes, é necesario. Entón, pois, para todo isto, para sensibilizar e darnos a oportunidade de reflexionar, que aí sí que creo que necesitamos máis educación, máis reflexión, canto máis pensamento crítico. Entón, para isto temos que nos fomentar oportunidades, espazos para a reflexión. E por todo eso, pois, organizamos, pois, intentamos, porque tamén dependemos dos orzamentos e dependemos de máis cousas, non facemos todo o que nos gustaría, pero bueno, este programa que ves aí, Fran, que nos preguntas, pois eso, está diseñado pensando para poder ofrecer, digamos, espazos de reflexión sobre se existe ou non existe, ou nos queda moito, ou avanzamos tamén, que eso tamén é verdade, que avanzamos sobre os dereitos e a igualdade e o empoderamento das mulleres. Noto que tamén no cartel de actividades hai algo importante, porque evidentemente si xa eres adulto mellor tes unhas ideas coas que creciches preconcebidas, é complicado cambialas ás veces, se pode evidentemente, pero se os valores non lo inculcan dende pequenos, tanto os bons como os malos, é máis fácil que prendan, e se son bons, pois moitísimo mellor. E vexo que ides moito aos centros, sobre todo o alumnado de terceiro e cuarto de primaria, hai previstas pois charlas sobre mulleres sobranceiras, mulleres destacadas, e aí tamén nesa educación nas bases, nas primeiras idades, é un momento clave, non? Sí, intentamos pues que pensen que a lo largo da historia, pues porque existía pues un contexto, neste caso xa pues vimos dunha ditadura que aínda que nos parece que xa que foi hai moitísimo tempo, non foi hai tanto, entón os libros de texto que as familias dos rapaces de hoxe non viron, non estudiamos mulleres artistas, non estudiamos mulleres deportistas, non estudiamos, non é que non existían unhas mulleres moi loitadoras, os dereitos que temos hoxe debemos a elas, as mulleres e os homens que estuveron, que as apoiaron, pero as mulleres sobre todo que iniciaron esa loita nos movimentos feministas, e que estuveron aí, que eran escritoras que a veces tiñan que asinar con un nome de home ou neutral para que non, porque sabían que se poñían o seu nome propio feminino, a mellor non lles publicaban esas obras.
esas mulleres escultoras ou pintoras que traballaban a mellor nos talleres dos pais ou dos irmás ou dos maridos, que ao final acababan firmando eles a obra, pero que a mellor era feita, realizada ou pensada por mulleres, mulleres científicas, mulleres que empezaron e loitaron no deporte, pero que, sin embargo, foron totalmente pues, invisibilizadas, ¿no? Nunca se nos falou delas. E, por tanto, ahora intentamos descubrir porque vemos que, efectivamente, as nenas non teñen referentes, e as mulleres, e nós non tuvemos ese referente de que houve pintoras, deportistas ou cultoras científicas. As nenas, pues, ainda siguen pensando que son peores en certos deportes, que son peores nas ciencias ou nas matemáticas, cando o que pasa é que non se lle dá oportunidade de xogar, de experimentar, de practicar, ¿no? Actividades que sí se lles dá aos nenos. Entón, vamos facer, empezando polo noso, pues, vamos a ir aos centros a explicar que houve mulleres aquí, un Culleredo tamén, que houve mulleres sobranceiras que fixeron un traballo moi digno, que naceron aquí, que foron escritoras, e demais, pois neste caso, pois, unha que foi Sofía Casanova, pois neste caso, pois vamos facendo que recibe o seu nome este ano, outros anos iremos a outros. Esa charla tamén de mulleres históricas de Culleredo tamén a vamos a desenvolver na biblioteca para que todas as familias que queiran, e ainda que os seus nenos ou nenas non estudien Sofía Casanova, pois que queiran que poidan ir. Será tamén este mércoles 25 de marzo. E logo, seguindo, vamos a facer unha proxección de cine, Hijas de Cinisca, que aí sí que teño que decir que vai ser ás 17:50, é dicir, ás 6 menos 10 da tarde, que hai un erro, volvemos a publicalo despois na página web, se está corrigido, pero, bueno, quizás o mellor houve xente que se quedou co horario, sería ás 6 menos 10, porque, bueno, dura 90 minutos para que a xente non saia moi tarde e poida acudir ao auditorio de servicios múltiples. Hijas de Cinisca será como un documental de mulleres que tuveron que superar a nivel personal moitas dificultades para acceder ao mundo do deporte. Vai ser un documental que é moi, moi emotivo, que foi premiado por unha cineasta, bueno, digamos, creado por Beatriz Carretero, unha cineasta e produtora que nos vai a ofrecer esta proxección, e que tamén, pois eso, nos vai invitar a reflexión e nos vai a animar a seguir superando e seguir loitando polos dereitos tamén, neste caso, no ámbito do deporte. E logo, tamén por outra parte, pois, os mozos e as mozas de Culleredo, a través do CIPAS, que está na área de xuventude, estuveron creando un proxecto audiovisual na que tamén sensibilizan en temas de igualdade, ¿no? Que fan especialmente para ser pues, visualizado a través das redes pues, durante todo este marco. E con todo isto, pues, seguir convidando a poboación a que acude aos actos e, sobre todo, pues, a que reflexione e a que fale, a que non deixe de falar e a que se pregunte bueno, pues, por que non temos todos os dereitos, que é o que nos falta, que temos que facer. Porque isto, pues, a igualdade temos que conseguila, acadala entre mulleres e homes. Que ocurre que os homes a veces están en posturas un pouco máis cómodas, e si a veces ás mulleres nos costa ver certas cousas, porque é difícil, non sempre nos educaron na igualdade, en que tiñamos que ser partícipes en primeiro plano, ¿no? na loita feminista, pues, os homes tampouco. Entón, pues, temos que tamén animarnos todas e todos a que temos que continuar, que todavía non está todo conseguido e que, desde logo, é o que máis nos beneficia como unha sociedade igualitaria e xusta, ser pues, unha sociedade con unha igualdade real de dereitos, non só nas leis, sino tamén na nosa vida cotidiana, día a día.
Bueno, pois o mensaxe ten que prender e non se pode apagar, e por eso, para seguir con esa lapa acendida, están estes actos que nos conta hoxe Susana López Bogo, aquí en Clave Social en Radio Culleredo. Susana, moitísimas grazas por, recuperar a conexión coa radio. Moito éxito coa campaña deste ano. Gracias a vos. Un saúdo.